O Concello de Portodosón traballa na mellora e acondicionamento dos núcleos rurais. A este fin destinará parte do remanente de tesourería. O Concello de Portodosón dispón dun remanente de tesourería de 1.248.000 euros. A intención do Executivo local é destinalo á aportación con outras administracións e invertir o resto nas parroquias. Dende o Executivo osonense queren realizar un traballo de recuperación das zonas rurais, mellorando os espazos e rehabilitando o patrimonio existente, como lavadoiros ou fontes, entre outros. A idea que temos neste momento desde o Goberno é que vamos a invertilo casi todo en a aportación que nós temos que facer do mellor do 20% dunha subvención que nos dá outra administración, ben sea a Diputación ou a Xunta, e o restante vámoslo a invertir en parroquias. Vamos a mellorar os núcleos tradicionais, como xa tiñemos no noso programa electoral que queríamos recuperar todas as contornas dos núcleos rurales. Vamos a facer limpieza, vamos a facer conservación, fontes, lavadoiros, todo. E tamén, eso que che dixen, intentar sacar todo o que é as zonas de asfalto e bueno, dependendo de cada núcleo, non? Pero vamos a intentar recuperar antigos solados, vamos a intentar meter materiales máis nobles e recuperar as contornas, non? O alcalde sonense destacou tamén que en canto á COVID permita retomarán as asambleas nas parroquias para coñecer as demandas existentes entre a veciñanza. Pois o que os veciños, que ora, se a situación do COVID empeza a mellorar, queremos xa empezar cas reunións parroquiais. Más que nada para ir a cada parroquia, dicirlle que son as necesidades e se o COVID non o permite, volvemos a ter estas reunións e a ver que nos piden os veciños. En cada parroquia, en cada aldea, pois cada un ten esas necesidades que queremos invertir todo este diñeiro.